El vos vai a falar un pouco de todo, creo, pero para min é un aspecto fundamental que creo que todos e todas deberíamos de recoller. Algo que deberíamos empezar é que deberíamos de ser influenciados, se cabe, por Oliver. E nada, sin máis preámbulos, vos deixo a un gran artista, que non sei se gustará que lle chamen así, pero a mí me encanta chamarlle así porque o é. Creativo tamén, é unha persoa que agora mesmo e antes e despois, estou seguro, está no máis alto da audiovisual de Galicia e do mundo tamén. Graciñas. Xa teño o micro de Madonna. Moi agradecido, Manuel e o resto do equipo, celebrando que existan eventos así, e ademais que estén deslocalizados, pareceme moi importante, non? Por moitas cousas, entre outras tamén para asentar a poboación, non? Que en todos os sitios haya acontecementos culturais, ainda que, bueno, penso que de Maceda aquí pouca xente hai, imagino, así, genial. De que facultade ou que estudos sodes? A maior parte de vos sodes de estudos, non? De producción ou de cine, realización? Arquitecta. Pero estades relacionados co eido do audiovisual, de alguma maneira. Ajá. Pois, como decía Manuel, vou intentar falarvos un pouco das diferentes decisións que tomei na miña vida, falando tamén da miña formación académica. En fin, intento que entendades que é todo máis sinxelo do que parece e que, no fondo, estive na vosa posición, de alguma maneira. Esta é a casa onde naceu a miña nai. Bueno, ela naceu nunha palloza, isto é nos Ancares, en Lugo. Esta casa fixose nos anos 70, a casa esta branca e tal. Eles, os meus pais, emigraron a finais dos 60 a París, naceron ali. Eran porteiros, como a maior parte dos galegos que vivían ali. E o meu pai, part-time, traballaba nunha imprenta, e nesa imprenta había un sindicato cultural, que é unha cousa que hai ali nas fábricas, que, bueno, pues, ofrecelle os obreiros, ofrecenselles obradoiros culturais, en concreto fixeron un obradoiro de fotografía o meu pai. E el comezara a afeccionarse moito a fotografía, a facer moitas fotos. E nós, cando volvíamos a Galiza, a visitar os avós, pois el facía as súas fotos, non? Esta é unha delas. El fixo unha serie de fotos que gañou un premio no Salón de Fotografía de París. E curiosamente, con este premio, ofreceronlle en Barcelona un traballo. Foi o motivo polo que voltamos a España. Eu tiña uns 6 anos. Eu estou ali, non sei se vedes ali, hai un neno agarrando un pau, non? Que son, digamos, estes paus que facían que a erva non caera do carro, non? E o meu avó e o meu irmán, que é o meu produtor. Temos unha produtora na Coruña que se chama Aceitun Films. Esta é un pouco a paisaxe dali. Este era o meu avó, que morreu no 97, e a miña avoa, non? Pasavos estas fotos porque quero que entendades que foi neste sitio onde eu me fixen cineasta. Lembrome moito das historias que ambos os dous me contaban. Bueno, unha vida dura, unha vida de pobreza, ou mellor dito, unha vida de riqueza no contentamento. En fin, contábanme historias ás veces bastante tráxicas, accidentes, pero contábanme todo iso con bastante dignidade, non? Sen choriqueos, sen languidez, non? De maneira como aceptando, con aceptación, con desapego, non? Eles entendían que esas cosas tiñan que ser así, tiñan que haber pasado, e a mí iso conmoveume profundamente, non? Esa dignidade, esa doce sumisión que eles tiñan, non? Morreu tamén no 97, ela, Manuela.
Gústame moito o cubo este, como está remendado, non? Era un pouco así a súa vida, non? Había, pois, ás veces problemas, bueno, sempre había maneira de remendar, de facer un remendo, non? Era xente, a verdade, con moi pouco ego, non? Como vivían nunha órbita ali, nun val perdido. Hoxe en día é unha aldea que está abandonada, non vive ninguén, había 4 casas daquela, nos Ancares. En fin, foi moi fecunda a miña relación con eles, eu ia moito ali. Cando estivemos en Barcelona un ano, pero despois xa os meus pais decidiron voltar a Galiza, non? E vivimos na Coruña, dende que eu tiña 7 anos, non? Era no 89, a ver, vos sodes un pouco jóvenes, pero no 89 unha crise, e, bueno, era difícil para o meu pai atopar traballo, en fin, íamos moito ali á aldea e tal, e foi, bueno, eu ia moito a traballar ao campo, en fin, era para mí un paraíso perdido, non? Aquelo, non? Un paraíso na terra, non? Que clase, a miña avoa. E despois eu empecé a estudiar tamén como vos comentou a Concha, perdón. Estudiei tamén en Pontevedra Publicidade e Relaciones Públicas. A min gustaba moito a imaxe, xa comezar a facer fotos, pero non había comunicación audiovisual daquela en Galiza. E tampouco tiña cartos para ir a unha escola de cinema, que eran todas privadas. E tamén era ir a vivir a Madrid, Barcelona. Eu, en fin, apunteime a publicidade, estive 2 anos ali, e, bueno, como era, tampouco é que me inspirara moito, pero tampouco esperaba moito da academia, da universidade, é dicir, eu sabía que a universidade tiña que ser un complemento da miña propia formación persoal, non? Eu tiña, ademais, cando rematei a selectividade, non entrei en publicidade directamente, entón estive como un ano traballando, non? De reponedor, sobre todo, non? En grandes superficies, de mozo de almacén, en fin. O micro este é moi divertido. Entón, pois, cando cheguei ese primeiro ano da universidade, cheguei con moita sede, non? Con moitas ganas de traballar, son alguén moi curioso tamén, moi traballador, venme de linaxe familiar, non? Eu comecei xa a facer, bueno, as miñas propias investigacións, había un cineclub en Pontevedra, non paraba de ir ali a ver películas, moitas lecturas, empregaba, para min era un tesouro ter as cámaras ao meu dispor para facer as miñas curtas, e sempre había, pois, xente que se sumaba e que me axudaba, non? En fin, pois, insisto, non? Fixen da universidade un complemento da miña propia formación, non? Despois fago un examen de acceso a Pompeu Fabra, a unha facultade de comunicación audiovisual. E a verdade é que foi lindo ali, aí sí que, bueno, estaba máis especializado en cine, foi bastante fecundo. Barcelona, ademais, pois había moita oferta cultural, había pois, cinemateca. Bueno, aquí na Coruña había moi boa cinemateca tamén. E agora en Santiago, bueno, están os cines Lumax, en fin. Eu tiña moita sede de cultura, de viaxe, en fin. Ademais de que dame a impresión de que había certa desidia aquí tamén, non? Como que era difícil sacar adiante os proxectos. Bueno, en fin, tiña curiosidade e marchei, non? E despois namorei, pillei unha beca Erasmus a Londres, estiven ali un ano en Londres. E a verdade é que ali non entendín nada, non... O sea, eu sí que estaba algo desarraigado, nos cando vivíamos en Francia éramos españois, e cando voltamos aquí éramos franceses, non? De alguma maneira sempre estiven un pouco inadaptado de pequeno, e tiña tendencia a perderme tamén, non? A estar moi ensimismado no meu mundo e tal. E o caso que en Barcelona tamén, bueno, a cidade grande, non? A xente moi individualista, non sei, non...
non tivera referentes na miña vida, aparte dos meus avós, en fin, os meus pais, non tive nunca guías ou mestres verdadeiramente que me sacudiran a alma, non? Xente que me rascara o corazón, non? Que o estimulara de alguma maneira, non? Nin referentes espirituais, nin políticos, en fin, somos dunha xeración, penso que eso compartimos, que, en fin, que lles falta referentes. Eso xenera xa unha certa orfandade, non? Entón, pois, bueno, sentíame mal, xa en Barcelona tampouco é que estivera moi ben, pero xa en Londres xa era como o mesmo tipo de sociedade, pero máis pronunciado, non? E xa, digamos, en fin, un mundo pois moi individualista, moi materialista, non? E a verdade é que, bueno, que é destes momentos no que tocas un pouco o fondo, non? Surde a posibilidade de irme a Marrocos, eu remato a carreira, coñezo a alguén que me invita a ir ali, que me abre as mans, e non o dubido. Decido, xa teño a intuición, o meu corazón dime de maneira moi clara, ti tes que marcharte ali. E tomei a decisión sen ni siquiera saber se me gustaba o país ou non. En fin, pero hai veces na vida que o corazón fala, que é forte o que te está a dicir, e hai que abandonarse a iso. Non hai que pechar, non hai que pecharse, non? Non sei de quen está a auga, pero... pasaba por aquí. Entón, pois, vou a Marrocos e, curiosamente, que é un espazo no que eu non falo a lingua e, de repente, sí que entendo todo, sí que entendo mellor, pareceme máis familiar, non sei se pola cuestión mediterránea ou polo feito de que é un sitio, digamos, onde a modernidade, o sea, onde hai un espazo forte para a tradición, a xente está máis en órbita, non? Vive máis no rural, unha cidade o mundo rural está moi presente tamén no mundo urbano, o ego está máis controlado, hai menos desexos, hai menos ruido, menos imaxes por todo, en fin, é como, dame a impresión, é un espazo tamén coas súas contradiccións, cos seus fantasmas, obviamente, pero sí que me parece que polo menos a xente se sente un pouco máis equilibrada, non? En fin, eu, de alguma maneira, sí que atopei valores similares aos que vivira, non? En Galiza, non? Hai unha continuidade de valores, penso. Os meus avós sentíanse moi pequenos no mundo, non? E convivían ben con esa idea, non? Teñían unha humildade, un agradecemento permanente, non? Pola vida, polo pouco que tiñan, non? Sempre o digo, non? Nin pobres, nin miserables, contentos, ricos no seu contentamento, non? Na aceptación do pouco que tiñan era valioso para eles, non? E atopei esta heroicidade, atopei esta beleza ali tamén en Marrocos. E me imagino que tamén en Londres hai casos de gran heroísmo, pero, en fin, non os atopei, non... Ou... Un sempre é un espello do que... Sempre é espello onde estés. Dependendo da enerxía que teñas, atraes unha enerxía ou outra, non? Eu estaba moi desarraigado en Londres, tiña moito medo, polo tanto o meu ego estaba moi subido, e con esa tensión, pois o que recibe esa tensión tamén. E nada, pois en Marrocos o que estiven a facer, non sei se se pode ampliar aquí as fotos, ou facer máis pequena a tele, ou mellor. Non? Bueno, non pasa nada. Bueno, a ver, estas son capturas dun blog que montei, que fixen dun obradoiro. Eu montei unha pequena escola improvisada nunha asociación en Tánger, onde estiven vivindo 4 anos. Montei un obradoiro de cinema con nenos de contextos un pouco desestructurados, non? Cunha pequena beca da Axencia de Cooperación Española. E nada, era filmar con bellas cámaras de 16 milímetros e revelar a man. Ese é un dos negativos. Non sei se coñecedes os formatos analóxicos están feitos de aluros de plata, non son píxeles, non son cousas cadradas, son cousas redondas, non? Gústame moito porque, como dicía antes, penetra química que afecta a outra química, non? En fin, bueno, nos rodábamos, tiña moitas ganas de filmar con nenos, xa fixera curtas,
en Galiza, fixera cousas así como máis pequeniñas e precarias, non? Xa, pero nunca as movera por festivais ou moi pouquiño, non? E nada, pois estiven traballando un ano con eles, nun tempo moi humán, non? Como achegándome pouco a pouco, víamos pelis, viaxábamos fora, en fin. E ao longo deste ano de intercambio de miradas e tal, pois apareceu, escribín un pequeno guión, bueno, non era un guión, era un tratamento como un guión, pero sen diálogos, e sen tanta descripción, en fin. E nada, atopei unha cámara de 35 mm en Rabat, chea de pó, que non empregaba ninguén. Como era un proxecto así como de medio de cooperación, pois acadei bastantes axudas, non? E fixemos unha película. Fixemos unha peli con 5 persoas, nos que os únicos profesionais eran a directora de fotografía e o focus puller, que é o axudante de cámara, que era, ela neste caso, a directora de fotografía levaba a cámara e a focus puller medía o foco. Ademais que traballábamos en 35 mm que tes que ser moi preciso porque esa é de foco con facilidade, non? Ata entón, as miñas curtas as fixera todos tamén en 16 mm con esta cámara que vedes ali, non? Cando eu acabei cando acabei a universidade en Londres, pois sí que, bueno, pois ante min había a posibilidade de traballar en productoras españolas, dende logo comezando dende abaixo, non? Pero non o vin claro, non me parecía que era o meu espazo. Eu tiña ganas de, bueno, de desenrolar as miñas obras e tamén, sobre todo, de desenrolarme a min personalmente, non? O sea, irme a Marrocos foi tamén, pois, escapar dun mundo que xa cheiraba a cadáver, xa se sentía un pouco, bueno, aquí sí que se aventuraba, en fin. Ainda que, bueno, xa levamos xa séculos de crise, non? En realidade, non? E nada, pois de maneira moi íntima, moi humilde, penso, pois moi pouco a pouco, pois comecei a filmar cousas, o sea, eran dúas as preguntas que me facía, non? Que é unha imaxe, porque pareceme sempre dende o comezo, doume de conta de que as imaxes hai un misterio detrás delas, de que hai imaxes que poden transformar o espectador, non? Eu son transformado como espectador por certas imaxes, independentemente da historia das pelis, da narración, da ideoloxía, non? Hai un misterio hai algo que afecta, a imaxe afecta a alma humana, o metabolismo humano, non? E despois como me pode achegar, outra pregunta é como me pode achegar a un ser humano cunha cámara. Que é un ser humano? No fondo eu estou moi inadaptado, teño moito medo de estar neste mundo, moi desamparado, sen referentes, como vos digo, e a cámara nese momento é un instrumento pois para achegarme a xente, non? Un pouco, e unha excusa tamén para coñecer a outras culturas e demais, non? Bueno, cando ti te abandonas o camiño, pois cando viaxas, pois atopas xente, non? Xente tamén que te transforma. Este Shakib era un rapaz da rúa que atopei en Tánger, que puntualmente traballaba nun café. Bueno, el como non sabe ler nin contar, pois lle daban un pequeno emprego, pagábanlle €1 ao día para recoller as sillas da terraza e tal. Impactoume dende o comezo, non? Porque non sei se alguén veu aquí algunha peli miña? Sí, vale, entón vos coñecédelo, non? Impactárame porque, bueno, porque é alguén con moita versatilidade emocional, é alguén moi... É un neno nun corpo de home, non? É alguén con moita inocencia, non? É unha inocencia que xa non é deste mundo, non? E pouco a pouco estiven coñecendo, porque, bueno, precisamente era alguén que non tiña nada, ata o seu cordón umbilical está como mal cortado, o sea, un neno botado, non? E, sen embargo, non vin a pouca xente tan leda, tan celebrativa, non? Alguén que
está sempre dicindo non pasa nada, todo está ben, gracias a Deus, non? En fin, a min eso me conmovía, non? Ademais da súa propia presencia que é extremadamente cinematográfica, non? Entón, bueno, eu fago ao final desta experiencia, deste primeiro ano cos nenos deste obradoiro, fago unha película con, insisto, 5 persoas, nas que eu son actor, profesor, productor, director, o sea, todo, vamos. Tiña un axudante que era outro profesor, un par de colegas que facían de actores, e nada, hai moita precariedade, non? Eu sempre digo que hai as pelis de big budget, de low budget, e os hai os de love budget, non? Que son as que ides a ter que facer vos e comezades a facer pelis, non? Este era un pouco o caso. Tiñamos algunha axuda, pero bueno. Nada, a xente que te deixa os coches e demais, non? Claro, non é unha produción típica que ti chegas á asociación e lle chegas ao director e dis, veña, eu quero facer aquí unha peli, entón, pois, vamos a ter a escola a nosa disposicións pois, de tal a tal hora, a cambio de isto ou aquelo, en fin. Non, eu era un profesor ali que tiña 2 clases á semana e colei, ou, en fin, pois actividades extraescolares que era pois facer a miña propia peli, non? De alguma maneira, non? Quen viu esta peli? Todos os sodes capitáns? Alguén a viu? Non? Sí? Vale. O caso é que isto era o 2009, fixen esta peli no 2009. O achegamento a esta peli era moi documental, non? Era, en fin, a min apetecíame moito filmar a estes nenos, porque, en fin, bueno, os nenos son... gústame moito a súa inocencia, todo o que fan é verdadeiro, en fin, é fermoso. O guión da peli era un cineasta neocolonialista, eu, xa sabes, os artistas hoxe en día, non? Son como moi ambiciosos coas súas carreiras, non? E están sempre buscando películas, en fin. E de alguma maneira eu subrayaba eso, non? Que chega a Marrocos e instrumentaliza a uns nenos, explota a uns nenos para facer a súa propia peli, non? Entón, a pesar de que eu xa tiña relación con eles, cun grupo novo deles, comecei un pouco a cambiar o meu comportamento, non? A min apetecíame moito xogar, facer ficción, non? Pero claro, cando non tes facer ficción costa cartos, non? Pois os actores, tes que transformar a realidade, non? De cero, pois os decorados, os vestuarios, ou a luz, en fin. Entón, pois, o que eu quería facer, o que me propuxen, é ser eu a ficción e intentar provocar a realidade, o documental, non? É dicir, eu de dentro da imaxe, penso que hai unha foto miña aquí, este é un fotograma da película, non? Unha clase que eu dou, non? Dentro da imaxe, eu que coñezo... Cal é a miña maneira de traballar? Porque é unha maneira que se reproduce en mimosas. No meu camiñar, nas miñas viaxes, atopome xente que me conmove, que me parece fermosa e, polo tanto, frágil, en extinción, conmóveme profundamente, pareceme fermosos, quero filmalos, e busco a estrategia de poder capturar eso que teñen dentro ou que me amosaron en un momento determinado, non? Non convivimos aínda o suficientemente tempo para sacarvos un exemplo da realidade, non? Pero bueno, que viviramos todos nós, pero en fin, xa aquí, por exemplo, pois hai veces que se transforma, non? E que empeza como a inventar, pero empeza un pouco a facer o show, pero claro, únicamente o fai cando está moi ledo, cando coñece a xente que está aí, cando se sente seguro, porque senón é tímido,
cando dormiu moitas horas. En fin, é un exemplo, non é o mellor exemplo, pero, bueno, en fin, hai algo que me comove del, entón intento reproducir as mesmas condicións e precisamente para que sexa verdadeiro, para que non haxa claqueta e lle digas aquí, veña, vas a facer esta representación, eu, de dentro da imaxe, pois o provoco, non? E lle fago coñas, e digo, lembraste aquel día que me contaches tal, para que comece a falar, sin que el saiba que o estamos a filmar. Claro, a vantaxe de filmar con el, con Shakib, é que, ou cos nenos, é que lles dá bastante igual a túa cámara, non? Sobre todo porque eu lles dera cámaras durante un ano. Entón, como lles din cámaras, e eles se filmaban entre eles, pois, cando eu aparecín coa miña grande cámara, pois, dáballes bastante igual, non? Eran naturais, non? E no caso de Shakib, sobre todo, porque é un tipo tan inocente e tal que non ten ego, que lle dá igual. Queresme filmar? Vale, veña. É difícil atopar xente así hoxe en día, non? Que estamos todos como... Bueno, cando a cámara influe, non? E nos incomoda, non? Ás veces. Bueno, eu comezo a dar clases e eles non entenden absolutamente nada, non? Os nenos, hai unha distancia total, non? Ata que hai un momento no que eles amotínanse, os nenos, e me expulsan da miña propia peli, que era unha idea que me gustaba moito, non? Esta idea de o propio director expulsado. Xusto eu, nese momento é cando intento convencer a Shakib para que colla o meu lugar, non? E sería un pouco a miña mao negra, non? Na rodaxe, non? Estou expulsado da escola, que de feito estiven a piques de que verdadeiramente me expulsaron da escola. Porque, precisamente, para facer unha ficción, como vos dixen antes, empecé a cambiar o meu comportamento na asociación e empecé a ser moi duro con eles. Non? Pois a levantarlos moi cedo pola mañán para facer unha imaxe ás 5 da mañá, non lles decía nin sequera o título da peli, o meu comportamento era moi... Lembrome de filmar con eles pola rúa e pois alguén rompía a cámara ou caía e eu decía, pois vas a apagala. Agora, sabes canto costa esta cámara? O sea que, bueno, cando eran filmadas as secuencias, obviamente. Non? E lembrome que, en fin, que sí que houve moita tensión porque a directora da escola non entendeu, e moitos profesores non entendían o que estaba a facer e estiveron a piques de parar todo, non? En fin, convenzos aquí para que tome o meu lugar e nada, é a segunda parte da peli é a viaxe que fan os nenos no campo con o novo profesor profesional que é Shakib. Hai internet aquí? Non? Vaya. Bueno, mellor. O caso é que precisamente o que fixen a hora de facer esta peli foi ter moi clara cales eran os meus medios e adaptarme a iso. É dicir, non intentar facer un modelo de producción clásico porque non tes cartos para elo, non? O sea, non... E, ademais, moitas veces, cando ti, para unha película tan frágil, que estás con unha materia tan delicada como estes nenos, cando ti plantexas un tipo de producción convencional, con todos a estratificación, todos os grados, digamos, todo super ben organizado para que a comunicación sea super áxil entre todos os membros do equipo, todo o mundo sabe o que ten que facer. Moitas veces, cando tes todo ese aparato detrás, toda esa andamiaxe detrás, de alguma maneira vehiculiza demasiado o tipo de película que queres facer. Aprisiona todo moito, non podes improvisar, tes que ter todo moi claro, non? Porque faise unha preproducción previa para que todo se faga o máis rápido e barato posible, tendo en conta uns mínimos de calidade, obviamente. E verdadeiramente é unha maneira moi intelixente de filmar e fanse películas moi boas desa maneira. Pero no meu caso,
sabía que non era nin posible, nin factible, nin interesante tampouco. Por qué? Porque, en fin, porque, bueno, dame a impresión, sempre me deu a impresión de que, en fin, de que tiña que facer películas con personalidade e que tiñan que ter, e como a miña personalidade é moi animal, é moi bruta, pois a miña sensibilidade son como moi dionisiaco, moi nervioso e tal, pois que a peli, en fin, que ao final teñen un pouco dese, como acabanse facendo con bastante caos, acaba saindo pelis diferentes. ¿No? O sea, son unha persoa, no fondo, bastante valente, bótome a facer proxectos aínda que non este todo perfecto, valente e teño bastante inconsciencia tamén. ¿No? Bastante tolemia tamén. ¿No? Pareceme que son elementos básicos tamén nun proceso creativo. ¿No? Non vos dixen que eu quería facer este obradoiro cos nenos porque de alguna maneira quería un pouco redescubrir o neno que eu tiña en min. Eu, como vos dixen, rodaba con a cámara de 16, pero claro, cando filmas en película é difícil porque tens que medir a luz, eu non tiña esa formación, en fin. Sempre cando filmaba, a verdade é que sufría moitos procesos creativos de non é perfecto, aquí equivoqueime, a inseguridade de saber se está ben filmado ou non, en fin. Non vai a ser unha película perfecta, o ego está aí sempre, non? Hai que velo con naturalidade, ser honestos con un, e sí que, de alguna maneira, o meu ego quería facer super obras maestras, e eso, de alguna maneira, o sofres cando estás rodando, porque ves que a realidade se escapa, non? Todo o rato, non? Ti tes unha idea na cabeza, é imposible de plasmala, non? Por moito que haxa detrás unha produción, por moito que sexas Martín Scorsese, sempre hai accidentes ou algo, porque estás traendo cun equipo humán, tanto actores como medios, que teñen a súa psicoloxía, en fin, ás veces as cousas escapan das dúas mans. Pero é curioso porque precisamente iso, que é unha frustración, é o interesante do cinema, e todos os accidentes e obstáculos que fan que sexa a propia peli que se falla ela mesma. En fin, isto é moi compreso, non vou entrar moito nesa liña, pero polo menos, neste caso, neste exemplo concreto, sabedes, tiña incluso menos equipo que en calquera curta feita nas vosas escolas ou clases, nas que hai un axudante de dirección, hai un asistente, hai alguén que se ocupa de toda a produción. Eu lembro-me máis en Marrocos, tes que ir, estás sempre cos papéis, permisos de rodarse, tes que ir cada día ao concello, pasar de un a outro, tampón aquí, tampón ali, pensar na túa peli, conducir, bueno, en fin, moita enerxía, non? E pecho o que quería decirvos, o caso que sabía que personalmente para min era moi importante facer unha película con estes nenos porque eu quería un pouco redescubrir ese neno que teño dentro de min, que estaba demasiado no control como persoa, non? E quería disfrutar máis de facer cine. E os nenos, pois, quería xogar como un neno, non? E foi un bo exorcismo esta peli. Esta peli foi persoalmente moi nutritiva, moi constructiva, porque sí que desarrollei ese neno, non? Pese a que fago de malo na peli, é un malo neno pícaro, non? E hai amor, e, en fin, a peli o neno máis neno de toda a peli son eu. No bo sentido da palabra neno, falo de inocencia, falo de entusiasmo, de ver o mundo sempre como se fose a primeira vez, non? Que é un pouco o reto que temos todos, hai que exixirse iso, non? Porque, en fin, é evidente que isto é un milagro, non? Ben, o caso é que tiven bastante sorte, aínda que, en fin, traballei moito tamén. O caso é que cunha curta que fixera o meu proxecto fin de carreira, que se chama E as chimeneas decidiron escapar, que o podes atopar en Vimeo, gañei un premio do Ministerio da Xuventude que consistía en ir ao Festival de Cannes.
está ben que vos explique así anécdotas máis da vida, porque en realidade todo é un azaroso destino e as cousas sempre pasan por algún motivo. O caso é que fun ali, pero non era moi paternalista, había como obradoiros e tal, eu pasei, e aí descubrín unha sección que se chama A Quincena de Realizadores, son películas. Eu pensei, cando me fun a Marrocos, pensaba que xa non había espazo para o cinema que se facía antes, con alma, non? Como que me parecía todo moi, en fin, un cinema desalmado, un cinema que non ten por objetivo despertar o ser humano, senón mantelo dormido, non? En cambio, ali, pois, vexo que sí, que sen embargo, hai películas, hostia, que vibran e que están feitas con amor. O curioso é que ali estaban abertas as charlas, as proxeccións previas, a posteriori, despois das proxeccións, tiñan unhas carpas as que o público estaba convidado para facerlles preguntas aos realizadores. Non? Lembrome de ser bastante entusiasta de facer moitas preguntas, as 3-4 pelis que vira. Non? Azarosamente atopei un ticket para entrar, unha invitación para entrar nunha festa en Cannes, eu que tiña 25 anos daquela, máis ou menos. E nesa festa, curiosamente, casualmente, está o director desa sección do Festival de Cannes, que se achega a min, porque me vira como moi entusiasta, facendo preguntas, e me di, ti quen eres, non? E lle dixe, son un filmmaker, estou en Marrocos, estou facendo algunha curta e tal, e, bueno, díxome, veña, aquí tes a túa tarxeta, cando teñas feita a peli, pois ves a mosarma e tal, non? E quedou ali, iso foi no 2008, eu despois filmei esta peli, monteina, moita precariedade, e fun a París, cando xa tiña unha primeira montaxe, un primeiro traballo de son que fixen con un colega. Lembro de ir no avión e de estar facendo o subtitulado da peli, esa noite fixera o DVD, en plan... Pero antes de ver a este programador, que xa escribira, e tiña unha cita con el, fun a visitar un productor que coñecera en Tánger, que era, bueno, en fin... A xente cando está de vacacións é moi linda e ten moito tempo e moi disponibilidade, está moi a verde, pero cando os ves en París ou en Madrid, en fin, non teñen tempo para ti e notase. Fora un encontro bastante difícil, eu co meu DVD, en plan, bueno, esta é unha peli que fixen e tal. En fin, acolleu e xa sabía que non ia ver, non? Comentelle que tiña ganas, lembrome que tiña ganas de presentarme unhas residencias que se organizan en París, que organiza o Festival de Cannes, chamase a Cinefundación, lembrome que me dixera, mira, sinceramente non tes ninguna soa posibilidade. Marchaches a Marrocos hai 4 anos, ninguén te coñece, as túas curtas non teñen ningún premio, olvídate. Lembrome de sair dali, en plan, arrastrando os pés, super triste, en plan, bueno, efectivamente, son un cineasta dos marxes, teño que volver a casa. Por que non fixen unha escola de cine privado, na que, como sabedes, nas escolas, porque fixen unha carreira universitaria, tal, nas escolas privadas, pois, é unha máquina de facer curtas que demostren que ese realizador pode facer longas, o sea, menosprezan o formato curto das pelis, é como unha tarxeta de visita, en fin, van a festivais, están super ben feitas, unha foto super coidada, o sea, como un... Hai de todo, non quero generalizar, ainda que falar é generalizar, desgraciadamente. Pero, en fin, que... E ese houbera feito, en fin, como, bueno, este camiño que eu fixen de tomar o camiño complicado, de apostar por ti, polo teu tempo, de irte a Marrocos, a túa cova, e de invertir, en fin, de tomar decisións máis por motivos persoais que por interese ou por estrategia ou por pragmatismo, non? Pois, estaba vendo que non fora intelixente. Bueno, o caso que esa tarde atopo ese programador, non o atopo, o caso que non chega, e pasan 45 minutos, e como, en plan, bueno, me volvo para o meu pueblo, e... Bueno, o caso que, bueno, azarosamente, penso que me lío con esta anécdota. O caso é que o atopo, ve a peli e me chama unha da mañán en plan, esta é das mellores óperas primas que vin en moito tempo, non? E xa era un momento no que pillaran a peli no Festival de Cannes, non?
Él non dixera nin que era fermosa, nin que era obra mestra, nin nada, pero para él era unha película diferente. Algo diferente, un ovni, ¿no? Algo aí como, en fin, algo que vibra, algo que palpita, ¿no? Bueno, vamos a Cannes, temos a sorte tamén de gañar un premio da crítica na nosa sección do Fipresti. E nada, en fin, xa destes momentos da túa vida eu xa sempre sospeitaba de que a vida hai unha matemática detrás, hai como unha inteligencia detrás da vida que che pon todo no teu camiño, que estás axudado, de que o milagroso existe, e dende logo cando ti eres a única película española en Cannes feita coas mans entre 5 colegas, e encima ganas un premio, pois dende logo se tes dúbidas do milagroso, pois aí xa se derrumban todas, non? E te das conta de que efectivamente estás acompañado, non? Estás de alguma maneira un pouco axudado, non? Teño 27 anos e a idea é, e agora que faz? Agora tens que facer unha segunda peli, non? Dice moito eso de que as segundas pelis son complicadas, é certo, non? Porque hai expectativas, porque tes 27 anos e non tes nada que contar. Por iso eu sempre o consello que vos daría é de viaxar, de perdervos, de mendigar, de errar, de abandonarvos o camiño, non? E de, en fin, de vivir, de equivocarvos. En fin, pois foron anos... bueno, eu quería facer unha peli como... que pensaba que tiña a posibilidade de facer unha peli como moitos directores españois, non? Pois de maneira máis convencional, clásica, presentándome as subvencións. Iso implica facer un guión que ten que ser moi clásico, moi canónico. Implica traballar con actores profesionais, cuanto máis coñecidos, mellor. Pero, claro, obviamente, hai cousas que eu xa teño moi claras que non quero facer ou que non me vexo preparado para facer. Eu sei que, en principio, non me apetece traballar con actores, porque sei que non vou a poder traballar cos moi bons, entón prefiro traballar. Sedúceme moito do meu traballo, como con Shakib, por exemplo, non? Sedúceme moito atoparme xente, obviamente, eles penetranme, non? Conmóveme como os vosos colegas, non? Os vosos colegas, hai algo deles que vos conmoveu en algún momento, non? Estudiar, plantexarme por que me conmove, como é a alma deste ser humano, como é, por que é así, non? Eso sedúceme moito, é moi estimulante, non? Sempre gústame moita xente, non? Bueno, o caso é que nese momento vou a marcho, todo o mundo me dixo nese momento, tens que facer unha película igual que Capitáns, pequena, rápida, para seguir un pouco baixo os focos, non? O sea, era, digamos, a decisión estratégica. Outra vez tomo o camiño inverso, o sea, penso que na miña posición moitos directores pois volverían a España e farían unha peli máis clásica, canónica, en fin. Eu íntimamente sei que aínda, polo que fun a Marrocos, aínda non aprendín o que tiña que aprender, non? E, ademais, tiña moitas ganas de coñecer o sur. Eu vivira 4 anos en Tánger, en cambio o sur o visitara pouco. Viví nun Palmeiral, ali no sur, 4 anos, que foron 4 porque tardamos moito en financiar o proxecto e vos explico por qué. Fun ali, perdínme, non? Neste Palmeiral, Nagdes, e ali coñecín a Said Agli, que este rapaz que está neste cabalo, non? Este rapaz, aí. Co que me entendín desde o primeiro momento, non? Os nosos corazóns pois atoparon un irmán, non? No outro, non? En fin, alguén de profunda ética, alguén con moi bons valores, un cabaleiro, non? Alguén sempre ao servizo dos demais, non? Alguén moi espiritual, en fin, moi equilibrado, moi na órbita, non? E lémbrome de subir esta montaña, os Belkisan, con él, un día, e lémbrome de quedarme, vedes a último muro que hai antes do Curuto, non? Lémbrome de que era perigosísimo de subir. Foi unha das miñas experiencias máis iniciáticas que tiven, non? Vos sabedes que temos unha formación moi... A universidade son como información, acumulación de información e de contidos exteriores, pero falta
verdadeiramente unha formación interior que complemente eso, non? O sea, este é o fracaso da ilustración e das nosas universidades. Fixadevos, houve unha crise aquí hai uns anos e a xente que tiña másters, posgrados, non sei que, estaban todos tremendo, non? En fin, seguro que se vos fago preguntas, a maior parte de vos me ides a contestar, o sea, son os vosos pais, os medos dos vosos pais e os medos dos vosos profesores que van a falar a través das vosas bocas, non? Cando sodes jóvenes, cando non tenes nada que perder, cando o mundo é fermosísimo, super grande, non? En fin, ese desarraigo que eu tiña en Barcelona, en Londres e incluso en Tánger, que era por falta dese tipo de formación máis iniciática, máis interior, non ter ferramentas para ter menos medo e, polo tanto, ter menos ego, non? Pois pouco a pouco, nesas viaxes, pois nas miñas lecturas, os meus encontros, pois teño esa formación. Este día, por exemplo, parece moi interesante contarvos a idea. Cando eu chego a ese muro, saí andando, eu tive medo, non seguín, porque, bueno, era destes sitios que tes que ter corda, casco, o sea, podías subir, pero se te caes, mátaste, seguro, non? Pero non era difícil de subir, en realidade. Bueno, el sube ata o curuto ali, fai a súa plegaria ali, volve, e cando volve lle pregunto, ti non tiveches medo? E tal, e me dice, claro. E o que pasa, díxame unha frase que podía haber pronunciado a miña avoa, que non era unha muller practicante, non? Díxame, Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, que quere dicir en árabe, de Deus vimos e a Deus volvemos, non? Pero non foi tanto o sentido da frase, senón a enerxía, o amor, a certitude, ao amor que tiña na súa cara, a seguridade, a súa aceptación, desapego, coa que me dixo iso, non? De alguma maneira, algo así como, en fin, se morro é porque estaba escrito. Eu conecteime e aceptei que o que pasara tiña que pasar e punto. Ou se morro non pasa nada porque o mundo vai a seguir sendo fermoso e eu non son nada aquí. Ou tamén, en fin, se morro, bueno, pois xeñal porque volvo a fonte, o sea, a fonte de todo. Eu, en realidade, bueno, el tiñame falado moito diso, non creo que este mundo, isto sexa o único que existe, non? Bueno, en fin, eu estou de acordo con el, non? E aí está o mundo para probalo. Bueno, o caso é que, bueno, comento vos esta anécdota porque aquí vemos os Belkisen, pero foi moita errancia con el, foi un mestre un pouco, non? Tamén, el e outros máis, non? Viaxei moito tamén, fun a Senegal, Mauritania, autostop. As subvencións, claro, eu son terco e hai cousas, teño unha visión clara da tipo de pelis que quero facer e, bueno, pois non estou disposto a meter de repente actores coñecidos porque me poden dar máis cartos, non? Pois digo, bueno, pois a fago de maneira máis precaria ou máis pequena e, bueno, polo menos espero que sexa máis miña. Ou tamén, en parte, tampouco te ves seguro, non? Que eres, en fin. É curioso porque, por exemplo, en 2011, bueno, a peli viaxa por todo o mundo, estrease en varios países. Lembrome o New Yorker, que é unha revista, como sabedes, capital, non? De cultura en Estados Unidos. O New Yorker a elixe a 11ª mellor peli do 2011. A única española, La piel que habito, estaba na posición 20. É importante iso. La piel que habito é un peliculón, se non a vistedes, tedes que vela. Que é de Almodóvar, o dixen, non? Non o dixen, é de Almodóvar. E ese ano, nas subvencións, escoitei que falabas das subvencións do ICA, o noso proxecto quedou na posición 152. Había 30 axudas, non? E cando dis,
isto vai haber que remar moito. Non? Ninguén dixo que sería fácil, pero E nada, son anos de no, a televisión de Galiza tampouco se levou uns 4 anos ter o seu apoio. En fin, bueno, o mundo vai a cambiar, pero vai levar tempo. Nada, o caso é que, bueno, hai momentos de crise, o sea, o proxecto non, todo, é moi difícil, o sea, como que non quere sair adiante. Precisamente ese obstáculo, como os que tivera facendo todos vos sois capitáns, pois os obstáculos en realidad hai que ver que son virtudes ou son cousas das que aprender, non? En realidade todo é benéfico na vida. Eu son dos que creen que o mundo está ben feito e que incluso ás veces se expresa a través dun accidente, a través dun infortunio ou de obstáculos, pero que en realidade todo é benéfico, non? Simplemente que non somos capaces de velo. Co tempo si o vemos, non? En este caso, polo menos, es que foron... Eu rodei Capitáns en 2009 e non foi ata 2015 que rodei Mimosas, tendo un premio en Cannes, é raro. Pero, igualmente, o que me dicía, o sea, ese tempo permitiume crecer moito como persoa, porque todos estes nós que eu tiven, pois cultivou moito a miña paciencia e a miña aceptación de dicir é duro, o sea, obviamente laiaste, en fin, o teu ego di co geño que eres, que non te apoian, cando tes tantas cousas interesantes que decir e que amosar o mundo e tal, entón daste de conta de que en realidade o mundo, ves que a túa peli non é tan importante, non? En fin, foi un traballo interior bastante potente, non? Houve momentos de dureza, o sea, afortunadamente eu vivía nun palmeiral, a miña casa eran 80 euros, unha casa de barro, bueno, nun paraíso, ao mes, pero claro, permitíame tamén ser libre, en fin. En fin, foron 5 anos que me parece que tamén é normal, porque facer unha peli, sobre todo a miña idade, pois tes que vivilas, tes que experimentalas, tes que morrer facéndoas, non? Ás veces parece que esa é unha regla do universo, non? Se non doe, non creces, non? Se non doe, non podes traer algo, non podes amosar algo á xente, non? Eu vivín esa peli, eu morrín e resucitei en vida, non? Como penso que é o que ten que provocarnos cada proceso creativo. Os procesos creativos, da orden que sexa, da arte que sexa, teñen que poñer a nosa vida baixo unha nova perspectiva, non? Facernos crecer. E o cinema pode ser unha ferramenta de emancipación, non? Descobres moitas cousas. Despois tamén é o contrario, porque sácache moito o guerreiro que tes dentro de sí, porque é tan difícil. Eu non son un pintor que me compro uns coloretes e me poño a pintar. Eu preciso cartos para facer as pelis, para pagar os avións da xente, para pagar a película, para pagar a cámara, para pagar os permisos de rodaxe, para o montador, o sonidista, o aluguer de isto, daquelo, en fin. Bueno, tes que pelexar, pois cos das teles, os distribuidores, porque non é o cinema, hoxe en día, de alguma maneira, a irresponsabilidade de políticos, de realizadores, de distribuidores, de exhibidores, fixo que un cinema que antes era hexemónico, agora xa non exista case en este país e non haxa maneiras de vehicularlo. Que pasou con iso? Que cebouse tanto o espectador de forraxe, non? Como se fora un animal, non? Que o espectador, claro, empeceu a... O sea, creouse un espectador, pois, preguiceiro e que non está acostumado a ese tipo de obras, non? Sobre todo porque se parte dunha concepción falsa de que o espectador é algo fijo, non? Eles din moito na industria, no, porque se el espectador non le gusta isto, ou no, es que el espectador, además, queréndose que eles son, que o espectador é patrimonio das súas pelis. Que iso é falso. O espectador o creamos entre todos, o mundo o creamos entre todos, non? E a través da coraxe, da valentía e do talento de todos, non? De persoa que ten responsabilidade política, director de cadeas, en fin. Bueno, hai casos e casos e países nos que hai ese equilibrio, non? O problema que hai aquí en España é que hai un exceso, non hai un cultivo combinado de especies, que sempre é moi nutritivo, non? Ti podes plantar eucalipto, pero
bueno, en fin, mete algunha planta autóctona no medio, pero non me fagas un monocultivo de eucalipto porque aí non vai a crecer nada, nin outras especies, nin vai a haber fauna, nin flora, nin nada, nin cogumelos, nin... é un pouco o problema, non? Que hai como un... en vez de que convivan varias especies, se retroalimenten e demais, pois hai unha... bueno, en fin, non sei se estás de acordo, pero, bueno, en fin, non é sinxelo facer este tipo de cinema. En fin, pecho paréntese. A ver, porque abrín demasiadas ventanas. Bueno, o caso é que son 5 anos de... Son 5 anos de atravesar un deserto, non? Positivo, o digo moi positivamente. Un ten que... Eu son dos que creen que vimos aquí cunha misión a este mundo. Cada un ten unha misión e hai que servir, non? Vimos este mundo a servir. E cada un ten que entender cal é a maneira na que ten que servir a súa comunidade, non? A familia ou a xente que te rodea, non? Pero hai que... O sea, o tema das depresións, por exemplo, é moi sinxelo. Penso que se a xente verdadeiramente se puxera a servir, non habría xente deprimida, non? Porque cando ti transformas a túa enerxía, cando hai un intercambio de amor, non? E algo, aí a xente xa non, directamente xa non ten depresión, non? Eu, de alguma maneira, preguntábame, o meu servizo é facer películas ou non? Porque hai moitas maneiras de filmar, non? En fin, de repente ábrense o financiamento e a película e o mundo que sabe, aí ti, Oliver, si estás preparado para facer esa peli, ela decide todo, o mundo decide todo, estamos sometidos a todo isto. E de alguma maneira, paz, empezan a chegar as axudas, non é unha película que se fixo con 500.000 euros, máis ou menos, o cal é pouco para unha película española, que a media son 2 millóns de euros, máis ou menos, non? Pero como temos Love Budget, e como esa película é moi necesaria para nós, e nos xogamos a vida por esa peli, e porque hai moito amor detrás da cámara, os produtores, que saben que non saben que non se van a forrar facendo esta peli, pero saben que esa peli é necesaria, os actores, que saben que levo ali 5 anos, que falo a lingua, que en fin, pois hai algo aí que porta, hai un capital invisible que en fin, que fai que levite o proxecto, non? Cando hai amor, sempre hai un resultado, sempre pasa, hai algo, sempre pasa ben. Todo o que está detrás da cámara aparece na imaxe, sempre. É moi misterioso iso. O caso é, aínda que sexa un fracaso a peli, aínda que non funcione. O caso é que bueno, outra vez máis, eu teño a fortuna de... Isto é un fotograma de mimosas. Teño a fortuna, gústame moito da miña profesión tamén, como vos dicía, meditar por que me conmove unha persoa, que quero que actúe, e tamén gústame moito escribir un guión, unha historia baseándome neles, non? E na súa beleza, ademais, non? E tamén gústame moito localizar, encántame, non? Foron 4 anos de camiñar moito, de perderme, é unha fortuna poder escribir un guión tendo xa claro quen vai a actuar e onde vas a filmar. Porque o clásico é facer un guión, ás veces sí, o director pode ter claro, vale, este actor o ten na mente, pode inspirarse nalgún actor, pero o normal é que os actores cheguen a posteriori, porque ás veces fallan, porque teñen outra peli, ou porque non se chegan a un acordo co representante, en fin. Eu, no meu caso, tiven a fortuna de coñecer cada centímetro dos meus actores e de escribir un guión baseándome na súa personalidade, sabendo o que podía sacar de cada un deles, non? Por exemplo, Shakib, como vos dixen, é alguén moi inocente, non? Esa inocencia fermosa, non? Un neno, un corpo de home, non?
É cinéfilo, el nese café no que traballa, ven moitas pelis a través de canais de televisión árabe e tal, e ven pelis así como moi americanas e de acción. Outro día preguntelle cales eran os seus tres actores preferidos, díxome Chuck Norris, Clint Eastwood e John Wayne, díxome. Imaginade, non? De feito, cando o coñecín, na tele había Tormenta Perfecta con George Clooney. Estaba ali montando un pollo no bar, en plan, "Uah", tal, falando nos cafés en Tánger, hai xente que chega ali ás 9 da mañá, xa é a súa cadeira, ten aí a súa pipa, o seu periódico, o reloj, non sei que, e non se moven todo o día, están ali tomando tés, tal. Bueno, era un espectáculo aquel, non? Eu sabía, por exemplo, que Shakir, bueno, a mí él xa me pareceu sempre un anxo da garra, non? O sea, apareceu na miña vida como un regaliño, non, da vida, non? E ten algo de outro mundo, de outra dimensión, non? É algo paranormal, non? Bueno, en esta peli, pois, o seu rol é casi como de anxo da garda tamén, non? Produce esa inquedanza, non? De decir, este tipo de onde sae, non? Pois do outro mundo, do ceo. E hai momentos no que eu, por exemplo, eu sei que se o meto a cabalo e lle dou unha espada, claro, el é tan neno e lle gusta tanto o tema das pelis e tal que sabía que me ia clavar a secuencia, non? É así, os que viste desa peli, non? Sabedes, as secuencias a cabalo que está aí en plan como un héroe, non? Como está aí, como, en fin. E iso é fermoso, non? Esa é unha secuencia que xa está, sabes, xa está feita, non? Said é alguén, como vos dixen antes, é alguén que eses valores, esa cabalería, esa ética que el ten, os transmite na súa fala, na súa mirada, na súa maneira de estar, de sentarse, de fumar, de servir, non? O sea, no intangible, no non verbal, ten algo, ten como se di ali, ten baraca, ten aura, está bendecido, non? Ten algo máxico, unha sensibilidade, unha grandeza da alma, unha excelencia, hai, en fin, é unha persoa fermosa. Bueno, a captura de imaxe non é moi afortunada, pero, bueno, o caso é que eu sei é unha secuencia, a peli de Mimosas é unha peli de aventuras, é unha caravana que atravesa as montañas do Atlas, naquela época, pois, había tribus bereberes que te guiaban. Cando ti atravesabas os seus territorios, ti lles pagabas, eles te guiaban e te protexían tamén de asaltos de bandidos, non? A peli comeza así, están diante das montañas e eles transportan un mestre sufí, non? E o mestre pide aos caravaneiros atravesar as montañas, cando en realidade o máis lóxico, aínda que leva máis tempo, é contornear as montañas polas mesetas, non? Pero el, como un mestre espiritual, sabe que hai que ir por aí, e a xente non o entende, non é moi lóxico, pero bueno, hai que seguir, hai que escoitar o mestre, non? Que pasa? Que este home vai a morrer no camiño, non? E entendemos que quería atravesar esas montañas porque él quería ser enterrado na súa aldea que está do outro lado das montañas, non? Pero morre no camiño. E nese momento é cando outro caravaneiro, non teño foto dele aquí, Ahmed Hamoud, que é outro amigo do que vos falarei, levanta a man, tanto el como Said son dous pícaros que están ali na caravana rapiñando, non? En plan, roubando, son pícaros, e sabes, os pícaros queren trascender a súa condición social e sobrevivir, pero sempre acaban volvendo a casilla de partida, non? Que é un arquetipo moi que existe aínda en Marrocos, non? Que aquí houbo, bueno, aquí agora os pícaros son os políticos, pero non volven á casilla de partida, non? En fin, que lles aproveite. O caso é que
eles están ali, Ahmed é un escéptico, alguén que un acontecemento da vida lle pechou o corazón, non? A todos nos pasa. Non confiamos na vida, non confiamos no ser humano, non? Vemos demasiado egoísmo, as noticias falan de todas as atrocidades que se fan, non temos fe, non temos esperanza, non? Este personaxe representa un pouco iso, non? Nótase que está para que está, non? Entón, cando el ve, claro, están no medio das montañas, a muller do mestre quere cumprir a voluntade do seu marido e enterralo ali na súa aldea, aí el ve a súa oportunidade, levanta a man e di, eu coñezo o camiño para ir por ali. Os guías volven, non queren saber nada de atravesar as montañas. Entón, é curioso, non? Gústame contar a peli así, non? Porque podería haber posto algún anaco da peli, pero bueno, mellor así. O caso é que el non coñece o camiño, pero sí o coñece, en realidade, non? O sea, el, pouco a pouco, grazas á compañía de Shakib, de Said e dunha rapaza que é sordomuda, pois empeza, como son tan fermosos, pouco a pouco lle abren o corazón e empeza a creer máis que sí, que verdadeiramente coñece o camiño. A min gustame moito isto porque é unha analoxía do cinema tamén e da miña propia carreira como persoa. Eu sempre tirei polas montañas, nunca pillei as mesetas, non? Porque, curiosamente, gracias a esta decisión ilóxica, en realidade, eles crecen, non? Como persoas. En fin, pecho paréntesis, xa vos expliquei suficientemente sobre Mimosas. Shakib, que é como o anxo de Ahmed, deste persoaxe que é escéptico, e di, cando ti non sepas, cando non coñezas o camiño, fai así e te iluminarás, o di, non? Reza, de alguma maneira, xa dicindo, reza, ten fe e todo irá ben, non? Bueno, esta peli a filmamos en 2015, despois entrarei máis en detalles de como se filmou, bueno, temos a sorte de que nos seleccionan na Semana da Crítica, que é outra sección de Cannes, onde gañamos o primeiro premio tamén, non? Bueno, a película percorreu todo o mundo, estrenouse en 15 países, agora mesmo está se estreará en Estados Unidos. En España non foi nada mal para unha peli así, fixo uns 15.000 espectadores en salas, que está moi ben para as poucas copias que teníamos e para non haber tradición destas pelis. Ademais que estas pelis, o bo destas pelis é que non morren co tempo. O sea, non morren, non participan nesta febre do concurso, do box office. O sea, todos vostedes capitáns me siguen pedindo, bótase mañán en Madrid. Moitas das películas que fan moitos espectadores ao comezo, porque sofrimos esa presión de, a ver, canta xente ve estas pelis, non? Das cadeas e dos distribuidores, non? Pero esas pelis, ninguén se lembra delas. Pasa ao vento as enterra, non? En cambio, creo ou espero que estas pelis vense máis no tempo, non? É curioso porque, en fin, bueno, non vou entrar tanto en temas do cinema español porque non vos interesa neste momento. Falovos un pouco de como foi o proceso creativo de Mimosas. Finalmente, acadamos algo de financiamento e eu estou super contento porque xa levo anos traballando, teño moi clara a peli. Vai todo redondo, pero empeza a haber xa obstáculos. Os cartos quedan bloqueados nun banco en Casablanca, os cartos a maior parte deles eran de España, e casi non podemos facer preproducción. Para unha película así, que era unha película nas montañas do Atlas, en sitios onde non había nin hotéis, nin nada, non facer preproducción é un suicidio. A media de semanas de preproducción, por semanas de rodaxe, se tes 5 semanas de rodaxe, 5 semanas de preproducción ou máis, non? Sí.
Esta peli era máis clásica. Nesta peli había, pois, éramos uns 20 persoas de equipo, ademais, ao comezo filábamos con mulas, cabalos, polo tanto había moita caravana detrás, non? Porque cada 2 cabalos hai un tal, figurantes, tiña un pouco, traballa un pouco o xénero do western, non? Polo tanto, tens que meter figuración, darlle algo de vida ao plan. Ademais, en localizacións, mágoa non ter internet. Este é o Lac Infni, é un lago que está a 2.500 metros. Explico vos despois máis cousas. O caso é que non temos preproducción. Lembrome, a 10 días de comezar, ainda éramos 6 na oficina ali en Ouarzazate. E ademais, o guión somos demasiado atrevidos, e un guión que se tiña que filmar en 8 semanas, porque, claro, había moitos desplazamentos. A caravana empeza nas mesetas, no deserto, atravesa as montañas, chega a neve, e despois baixa as montañas e volve ao deserto, non? Eran 5 localizacións diferentes. O caso que un guión de 8 semanas, máis ou menos, porque facer unha peli de género leva tempo. Mover as figurancias, aemar, a posta en escena tamén é máis clásica, non? E o caso é que o reducimos todo a 5 semanas, porque non nos chegan os cartos, non? Para máis. Eu son moi testarudo e quero que se filmen neses sitios nos que tivemos que crear campamentos. Esta localización estivéramos pelexando coas administracións locais para facer unha pista, que levou unha semana con un pequeno equipo, facer unha pista para que os 4x4, para que os camións deixaran o material, que se pudieran volcar nun 4x4 e deixalos a 1 hora en mula do campamento onde estábamos, non? En mula ou andando, non? O caso é que, segundo día de rodaxe, a produción local non se dá de conta de que unha das pontes que hai a 20 kilómetros antes desa carretera que nos levara tanto tempo de arreglar, nesa ponte non entran os camións da película. Entón, lembrome, nos chegamos pola mañán, chegamos, éramos os últimos en chegar, e vemos toda a xente nas aldeas facendo unha cadea, volcando as moedas dos camións nos 4x4, pero, en fin, ese día non rodamos nada, non pudemos rodar nada, xa son 5 semanas, e o segundo día xa non rodas nada por unha estupidez. E claro, xa nos dicimos a nos mesmos, esta peli vai ser imposible de filmar, non? Esa noite teño un proceso de Nuremberg nas tendas, non? Os produtores locais que encima me din, é tu culpa, porque nosotros te avisamos de que esta peli era imposible de hacer. O sea, isto é un Titanic que estáse afundindo o barco e a xente limpándose as mans, non? Sorte que tiña pilares, non? Tamén no meu equipa próxima, non? Pero, en realidade, claro, eu son unha persoa tamén con inseguridades, e pareceme que é bo ter inseguridades tamén na arte, non? Porque faite vixiarte a ti mesmo, faite escoitar moito tamén ao equipo que te rodea, en fin. Lembrome de pasear naquel sitio, naquel lago, mirar os campamentos que fixéramos con cociña, baños, en fin, era unha locura aquelo. E de decirme, pois teñen razón, o sea, verdadeiramente fuches demasiado ambicioso, non? Fuches demasiado tolo, non? Que inconsciencia, non? De virte a rodar aquí, se en realidade unha película, pois se tes vos actores e teñen claras as tramas, pois que máis dá? Por que non rodas a unha movida que está preto dese palmeiral? Fixadevos isto. Isto está, hai hotéis, hai carreteras que chegan aí, en fin. O caso que eu decido, por intuición, decido ir a este lago, non? Sei que teño a sensación de que estou moi consciente de que busco problemas, non? Busco que a peli nos leve aos nosos límites, de alguma maneira. Porque é cando estás no teu límite, cando sae algo, primeiro, cando mereces as cousas, porque penso que nesta vida hai que merecer esas cousas, hai que facer proba para recibir regaliño, é outra das reglas do universo, peña.
E despois, porque sei que cando estemos, o sea, que o que está detrás da cámara íase ver na imaxen, e se estábamos todos o noso límite ia transmitirse unha enerxía na película, non? Algo aí que, en fin, unha verdadeira peregrinación, un verdadeiro reto, non? Unha verdadeira épica. E podo despois falarvos de exemplos de como os actores, estando ao seu límite, me deron cousas que eu sei que non estuveran nese límite ou nesa exixencia, pois o mellor non mo darían, non? O caso é que, en fin, bueno, pois é un momento de grande crise, non? Segundo día de rodaxe, terceiro, división total na rodaxe, daste de conta de que o equipo de produción local non funciona, de que vai haber máis problemas, e persoalmente daste de conta de que sí, de que, hostia, de que faz a peli que queres cos teus colegas en 16 milímetros, es decir, fun bastante libre para facer esta peli, porque non aceptei pois ir polos modos convencionais de producción, de sota caballo rei, de actores, de tal, bam, bam, bam. E daste de conta de que estás perdendo a túa oportunidade, de que son 5 anos de traballo, hai que acabar. 10 minutos. Señal, fantástico. 5 ou 10? 10. Vale. Ah, pois fagamos preguntas xa, entón. Picho isto. O caso é que foi moi dura a rodaxe, non? O sea, o que verdadeiramente penso que me fixo volver a levantarme, porque é moita angustia de non dormir, moitos anos de traballo, dadevos conta, eu viví nun palmeiral para facer a miña peli era o 100%, 150% da miña vida, non? De dalo todo, non? De non ter unha vida normal, non? E de repente todo se afunde, non? Pero, precisamente, a formación interior que eu tiña fixérame relativizar xa no propio proceso creativo e darme de conta de que eso non era un fin, o sea, de que en realidade a arte, o cinema era unha ferramenta para mí para ser unha persoa máis libre e emancipada, non para estar máis encarcerada, non? Hai que ter moito cuidado porque os límites son fráxiles, non? E entón, cando eu estou aí, pois dígame, bueno, pois guai, o sea, a vida me está dando a maior bofetada da miña vida, pero tamén merecido e farame crecer. Crecerei facendo isto, non? E relativizar iso foi o que fixo que me levantara e seguiramos rodando, porque había ata rumores de que se anulaba a rodaxe, de que, en fin, o meu irmán tivo que pillar un avión para ver que pasaba, porque, en fin, había un cheiro a fracaso total, non? Bueno, seguimos pelexándonos coa montaña, coa peli, en fin, e ao final, pois a verdade é que había tanta verdade, non? Tanta inversión, tanto amor, que ao final hubo algo, penso, non? É unha das leccións que tomo deste proceso creativo, non? E proba de que teño que vixiarme e intentar que o cinema non me coma, porque outra vez estou con outros proxectos, é moita inversión personal. Agora pois teño ganas de facer unha peli en Galiza, estou volvendo a casa dos meus avós, vou a vivir aquí despois de 2 anos en Marrocos. Teño un proxecto de granxa escola, un proxecto de desenrolo rural, no que, en fin, o traballo que fago en institucións culturais, museos e demais, o quero facer pero na miña casa, porque é un sitio ideal para ese tipo de obradoiros e demais, obradoiros que vou impartir eu ou outros. E vou a facer unha película que comezo este verán aquí, non? Pareceme que, persoalmente, é unha boa decisión porque preciso enraizarme, non? Antes de pasar a outros proxectos. Acaban de presentar un proxecto, unha produtora americana de $10 millóns, porque semellase moito a Mimosas, non? O cal quere dicir, pois, ter o mellor 400.000 euros de soldo, algo así, non sei, non? Non sei, $10 millóns, non sei, nin idea. Pero non a teño, o sea, sentín que non atiña no corazón e no estómago, que non vía que quería crecer. Prefiro estes proxectos que sei que me van a ir moi ben e dixen non. Outra vez volvín a coller o camiño das montañas, non? En vez de pillar o camiño fácil. Por lo tanto, pecho
bueno, aquí eu falei da miña experiencia. Teño unha sensibilidade determinada, un pasado determinado, cada un ten o seu camiño, pero o único que sí que vos diría é que non pilledes nunca o camiño fácil, pillade o difícil, sempre. É o que sempre poñendo en perspectiva a vosa vida e o que vos vai a facer crecer sen ningún tipo de medo en fin, non me lembro máis que ia dicir.